catedral que vemos ao chegar á Praza do Obradoiro é o resultado de numerosas remodelacións ao longo de séculos. Para ver a construción do século XII, encargada ao mestre Mateo, hai que subir as escaleiras e traspasar a porta. En canto entramos, atopamos o Pórtico da Gloria, a antiga portada de estilo románico. Presenta unha estrutura con 3 arcos de medio punto que se abren ás 3 naves. Só o arco central ten tímpano, co pantocrátor no medio rodeado dos 4 evanxelistas. Na arquivolta pódese ver a 24 anciáns músicos coas súas cítaras, arpas, salterios ou a zanfoña nas súas mans. Na parte superior do parteluz está a figura de Santiago, sentado nunha cadeira co caxato de peregrino nunha man e unha cartela noutra. O fuste son 4 columnas esculpidas nun só bloque de granito e no centro unha de mármore. Na base, 2 leóns abren as súas fauces ante unha figura sen identificar. Uns din que Sansón, outros que Noé. Na columna de mármore acostúmase colocar a man e pousar a cabeza sobre a escultura. Enlazando co arco central cos laterais e sobre columnas adosadas destacan as estatuas. Á dereita, os apóstoles. Na esquerda, os profetas. Uns e outros amosando pasaxes bíblicos coma se dun libro de pedra se tratase. Algúns chapiteis con motivos vexetais e outros con marcado carácter didáctico. Nos basamentos aparecen un conxunto de animais fantásticos. Na parte posterior do parteluz está a figura do arquitecto, o mestre Mateo axeonllado. Traspasando o Pórtico da Gloria, entramos á nave central cos seus 22 metros de altura, rematando nunha ampla bóveda de canón. Hai sendas naves laterais erguidas sobre piares con conxunto de columnas adosadas.
A planta é de cruz latina. Ás naves laterais e central cruzalle un transepto co mesmo número de naves. E no lugar onde se cruzan, o cruceiro. E dende aquí parte a xirola, construída para que as persoas que viñan en peregrinaxe poidesen rodear o altar. Ou entrar a visitar o sartego coas reliquias. Na parte intermedia da xirola está a Porta Santa. Unha escultura pétrea a cada lado custodian a entrada. Están atribuídas ao obradoiro do mestre Mateo, ambas con policromía. Teñen cartelas nas súas mans. Ao longo da xirola hai capelas formando ábsidas. Outras están nos brazos do transepto. Dende o exterior percíbense a carón da Porta Santa. A porta pechada non permite un maior achegamento ás ábsidas. Sen embargo, pódense apreciar as esculturas pétreas de estilo románico procedentes da nave central e obra do mestre Mateo. En total, son 24 figuras entre profetas e apóstolos. A Porta Santa só se abre no ano xubilar. Entrando de novo á catedral e rematando a volta da xirola, vemos ao fondo a porta Praterías. Distínguese o típico alzado das igrexas de peregrinación cunha tribuna aberta dende onde arranca a bóveda. Antes de saír, podemos ver o triforio e os arcos. Atravesando a porta, podemos contemplar a fachada de Praterías, a máis antiga da catedral.
No corpo superior hai 2 ventanais xemelgos con arcos de medio punto. As súas arquivoltas teñen esculpidos motivos vexetais. A esta portada fóronselle engadindo numerosas esculturas procedentes doutras fachadas xa desaparecidas. Numerosos canecillos enfeitan a cornisa baixo os ventanais. Sobre a figura central principal fóronse engadindo outras esculturas. Á dereita, 6 figuras do coro pétreo do mestre Mateo. Outras fóronse introducindo con certo desorde. No primeiro corpo hai 2 portas semellantes con arquivoltas sinxelas. Os seus tímpanos cargados de historias didácticas que disuaden dos pecados. Nas columnas, nas xambas e nos capiteis pódense ler as páxinas escritas en pedra deste libro histórico coordinado por magníficos arquitectos. Asinado por numerosas mans de canteiros. É custodiado pola atenta mirada dos seres fantásticos.